Moi bo día, Emma. Contigo gustaríame falar de comunicación. En estes días, nas xuntanzas que tuvemos nas facultades e nas escolas, pois un dos temas que salía era que, aínda que facemos moitísimas cousas na universidade, non? Que temos pois investigación punteira na fronteira do coñecemento, temos patentes, facemos actividades culturais, actividades cos estudantes, moitísimas charlas e actividades durante todo o período, ao final eso non acaba de chegar a todo o mundo. Nos falta algo que non sei como poderíamos mellorar, porque temos un problema aí na comunicación e aínda que comunicamos moitísimo, temos un montón de correos electrónicos diariamente que xa non somos quen de procesar e con todo non chegamos. Creo que hai un problema coa comunicación interna na universidade e tiñemos que ver de mellorala. Que ideas se te ocorre a ti que poderíamos facer para mellorar esa Sí, comunicación? sí, efectivamente, porque fíxate que foi moi bonito todas estas reunións que levamos semanas e meses mantendo con centros, con moitísimas persoas, pero sempre salía, non? Sí. Ese dato de que demandaban determinadas cousas ou comentaban determinadas cousas que estaban feitas pero non se tiñan enterado, non? Ou non tiñan recollido esa información. Entón, efectivamente, eu creo que un dos retos que temos nos vindeiros anos vai nesa liña. Ademais, moita xente nin siquiera sabe o que fai o do despacho de alao Efectivamente, ou o do sea, falta de laboratorio de coñecemento alao. interno, non? Sí. Da universidade. Entón, bueno, pois nesa liña, non? De comunicación, eu creo que estamos facendo moi ben a comunicación externa, como ben Sí, decías. e moitos tamén nos enteramos das novas polo DUBI, que o DUBI está Efectivamente, o DUBI funcionando moi funciona moi ben. ben, temos uns canles abertos a nivel externo que están dando unha boa imaxe da universidade, igual hai que correxir a mellor a coherencia da narrativa, coas redes e tal e cual, pero hai aí unha base boa. Pero en comunicación interna, efectivamente, algo está pasando que non acaba de funcionar. É normal, porque unha Universidade de Vigo, pois agora é moi grande, É moi grande, non sí, somos sí. conscientes, pero cada vez somos máis persoas, máis centros, cada vez investigamos máis, entonces, pois, estamos moi atentos á operatividade. Crecemos moi rápido, Crecemos moi ademais, e rápido, moito, ademais, moito, nos últimos anos, e non? estuvemos moi atentos á operatividade, en facer as cousas, pero, claro, no camiño mellor nos olvidamos de que hai que comunicalas, non? Entonces, no próximo plan de comunicación, no segundo plan de O comunicación que segundo fagamos, plan, sí, temos o primeiro plan agora mesmo. temos que traballar en 4 áreas, por suposto, manter a comunicación institucional, externa, tal, e a segunda área, e igual prioritaria nestes anos, vai a ser a comunicación interna. E aí temos que tomar unha serie de ferramentas ou de medidas que melloren, porque efectivamente, como estabas comentando, os estudantes, falamos, non? Os estudantes non consultan o correo electrónico. Non, Vale, xa non len o nos os correo profesores electrónico. tampouco consumimos igual a información. Non, é que xa non nos dá tempo. Efectivamente, hai Hai que moita buscar. cantidad de información. Entón, temos que organizar iso. Sí, e que sexa un pouco independiente, non? Que o PDI teña a información que lle interesa, o estudante teña a información Que que lle poidas interesa. seleccionar o que che interesa. Seleccionar, ou sea, dividir. Hai unha intranet mellorada, fácil, amigable, na que te poidas ter acceso a toda esa información dunha forma ordenada, dunha forma cómoda, dunha forma un pouco máis organizada, non? Entón, hai que deseñar esa intranet. E vinculado coa intranet, un sistema de alertas, no que ti efectivamente non te perdas a información que che interesa, que é importante. Esa alerta. Exacto. E logo, co que decíamos, que non conocemos o que está facendo ao do lado, non? Pois ese boletín de información interna. Sí, hai que organizar un pouco toda esa documentación, non? Para que estea toda xunta tamén, incluso as normativas, non? Que decíamos un pouco en colaboración coa Secretaría Xeral, que toda a normativa este a dispor en un mesmo sitio, e que non teñas que andar buscando pola web a ver onde atopo a normativa ou o regulamento de calqueira cousa, non? Claro, entonces habría ese boletín máis, digamos, institucional, máis administrativo, onde podemos facer esas normativas, e logo un boletín informativo, un pouco na liña do DUBI, pero coa información que nos interesa nos interna, para conocer a realidade de PDI, de PTXAs, interno, personal da universidade. Sí, porque digamos que a un estudante non lle interesa a normativa de recoñecementos docentes, por exemplo. Eso é moi bo exemplo. E che chega tamén, E nin os probablemente. medios interesa esa normativa, pero a nós nos interesa moito. Igual que nos interesa saber que está facendo un determinados servizos, non? Entón, claro, efectivamente, estos anos que crecemos tan rápido, pois esta rapidez igual nos fai perder un pouco o sentimento de pertenza, non? Entón, necesitamos ferramentas de comunicación que nos fagan sentir colectivo. Reforzar ese sentimento de pertenza. Efectivamente, que nos sentimos parte da institución dunha forma un poquinho máis de sentimento, non? Entón, eso é conocéndonos.
eso é falando, eso é entre nós, entendendo o que estamos facendo e dándonos conta de que estamos nunha universidade grande, somos moitos, pero que non deixamos de ser pois un equipo, non? Esa é moi boa idea, pero de todos os xeitos tamén, como universidade pública e galega que somos, temos a misión de transferir ese coñecemento ás empresas, á sociedade, a cidadanía, non? Que coñeza un pouco o que facemos, no que se entende un pouco pola divulgación científica, non? Nestes anos se fixo traballo nese sentido, porque no ano 19 creamos a Unidade de Cultura Científica e de Innovación, que temos recoñecida pola FECIT, pero creo que habería que reforzar un pouco máis todo eso, non? Esa parte de redes sociais, que está moi ben e que se fixo moi bo traballo, pero creo que hai que avanzar un pouco máis tamén nesa parte de divulgación científica. Como Sí, ves ti eso? claro, a ver, que a Unidade de Cultura Científica fixo o traballo difícil, que foi abrir o camiño. Entonces, unha vez aberto o camiño, ahora temos que ir a por máis, non? E temos que mellorar nesa canle. E unha cousa boa que conseguimos é que a xente que ir a divulgar, non? Os investigadores e investigadoras lles gusta facer divulgación científica e ademais saben que se valora, agora se valora nos exenios, se valora nas acreditacións, entón xa temos esa cultura de que a xente que ir a divulgar. Efectivamente, entonces temos responsabilidade de divulgar como universidade, porque como universidade, como ben dices, temos que divulgar, pero que ademais os investigadores teñen, digamos, esa exixencia de divulgar, non? Entonces, eu creo que a través da Unidade de Cultura Científica e esa estrutura de comunicación da universidade, podamos crear unha base de investigadores, unha base de datos de información de investigadoras e investigadores que estén dispostos a facer esa divulgación, que se lles apoie, que se necesitan algún tipo de capacitación ou formación para esa divulgación que a teñan disponible, e que de forma fluida os medios de comunicación que requiran aportacións de expertos de verdade, que vayan obtendo de aí pois as persoas que ademais é que é impresionante toda a diversidade de investigación que facemos na universidade e que os medios de comunicación estamos contribuindo tamén a evitar os bulos e a información inapropiada, teñan expertos de verdade que están traballando na universidade en diversidade de temas que poden ser de moita utilidade. E incluso tamén para facilitarlle os medios de comunicación, non? Que xa teñan ese listado ordenado e organizado Saibas que se necesitas alguén que fala determinado tema, na Universidade de Vigo temos esa persoa que está disposta a colaborar, a contribuir nesa divulgación. E tamén na liña que decías, tamén facilitarlles aos investigadores que teñan iso, non? Entonces, igual que hai un portal de investigación que funciona estupendamente con nosa produción científica, igual unha cousa semellante no que tamén teñamos unha información, unha base de datos coa divulgación que facemos cos investigadores e as investigadoras, non? Entonces, que aí, cando chega o momento a convocatoria dos exenios que non lo piden. E cando chegan as convocatorias de determinadas acreditacións, pois teñas a túa información de como divulgaches, de como tú estes presente en medios, non só na parte máis formal, sino así tamén poderíamos facer unha avaliación desa transferencia de xeito máis automático, non? Si toda esa documentación e toda esa información estuvera recollida, porque a día de hoxe o problema é que non temos registrado todo iso, co cual é moi difícil valoralo, non? Entón, eso tamén axudaría moitísimo aí. Sí, eu creo que aí temos unha posibilidade de mellora, insisto, co camiño aberto para a Unidade de Cultura Científica, que pode funcionar moi ben. Moi ben, e outro aspecto que tamén me gustaría salientar un pouco é o tema da nosa lingua, non? Como nunha universidade galega debemos preservar a nosa cultura e a nosa identidade. Eu tamén notaba moito, eu noto casi cada día que chego á universidade, que a veces digo bo día e me contestan buenos días, non? Entón, temos que fomentar bastante máis, non? Que a universidade siga falando en galego, que os estudantes usen o galego, que o PDI use o galego. É certo que temos xa un apartado, non? Que estamos considerando a docencia en galego, lle damos máis valor, e iso impulsou un pouco nalgúnas titulacións, pero creo que temos que facer moito máis, non? Se fixeron esas campañas de galego de tranquis, que está moi ben e que hai que falar, aínda que non se fale ben, non? Que esa é a idea, pero creo que temos que impulsar moito máis a área de normalización lingüística funciona perfectamente, pero como poderíamos incentivar ou promover que a xente falara moito máis en galego? Bueno, ti falas continuamente en galego. Sí, bueno, a área de normalización lingüística para min é crucial e está facendo un traballo estupendo, comprometido completamente, como Universidade Pública Galega nos toca comprometernos moito, pero lamentablemente é un problema estrutural moi grande, é dicir, que non vamos a poder resolver solos, é dicir, a universidade vai necesitar... É case a nivel de país, non? Sí. É a nivel de toda Galicia, digamos. Non é un consuelo, porque a universidade ten unha responsabilidade especial, como centro de formación universitario e galego e público, ten
total responsabilidade, pero necesitamos apoio. Entonces, a Comisión Interuniversitaria de Normalización Lingüística é crucial, hai que participar aí coas outras universidades. Claro, xa estamos, na comisión Hai que formamos potenciar parte. iso e hai que conseguir que as tres universidades teñamos unha liña de traballo común para a loita De polo feito, galego. algunhas das campañas das que che mencionaba antes forman parte desa comisión interuniversitaria galega. Eso é crucial, e outras institucións, pois, a Deputación, os concellos, que tamén colaboren con nós nesta parte máis de conseguir a lingua, difundir a lingua galega. Preocupa moito que entre o estudantado non se use, o profesorado pois ten outro nivel de compromiso, pero o estudantado agora mismo pois está usando pouco, entonces hai que buscar medidas de incentivación entre o estudantando, sempre desde o punto de vista positivo. Pois o Galego de Tranquis é unha campaña boísima nesa liña, o sea, de que ti sobre todo fala galego, como sea, pero fala galego. Como salga, pero entonces fala. hai que incentivar en positivo, nunca de forma, digamos, autoritaria nin impositiva, sino en positivo, que os estudantes falen galego, e aí está, pues, potenciar os exames en galego, material didáctico en galego, Sí, poder eso crear... non lo reclamaron estos días, que Exacto. tuviéramos os exames en galego. Eso non costa nada facer as dúas versións, non? Porque hoxe en día se fai e eso no mundo. glosarios para que nas aulas, pues, determinadas materias a mellor moi técnicas, pues, teñan ese linguaxe en galego tamén Sí, disponible. aí tamén xa estamos facendo ca Unidade de Cultura Científica esos glosarios de termos científicos en galego, pero hai que seguir, hai que afondar moito máis. E facelo para todas as áreas. Para todos os ámbitos. Para todos os ámbitos. E, por suposto, que decías ao principio, o programa de recoñecemento da docencia en galego é importante, hai que potencialo. Hai que sentarse tamén co profesorado para ver se vai ben, para ver se podemos tomar algunha medida adicional que contribuya a esa incentivación. Ben, é certo que logo, claro, temos un problema na parte da investigación porque, pues non se está valorando a publicación de produción científica ou a produción científica en galego. Pero cada vez tamén temos que mellorar. Agora aí a LOSUS incluiu unha pequena guiño e temos que agarrarnos a esa modificación e intentar... E temos a posibilidade que temos o noso propio servicio de publicacións onde tamén están fomentando as publicacións en galego. Temos aí a base e sin deixarnos de preocupar e preocupándonos moito, hai que traballar en... Bueno, en definitiva, que o peor galego é o que non se fala. Efectivamente. E hai que falalo. E ademais, o noso lema é falar, que falando se entende a xente. Efectivamente.